Radio Líder Santiago achégase ata a tradicional romaría do Santiaguiño, aquiño no concello de Padrón, onde se dan cita centos de persoas para disfrutar desta romería campestre, de comida, de música e de tradición. Di a historia que aquí predicou o mismísimo apóstol Santiago. Imos botar unha ollada. Xa subimos as escaleiras, 100 e pico, non sei se as leva contadas a concelleira de Turismo e de Festas. Estamos, pois, no día da romería do Santiaguiño. Chus Campos, moi boas. Hola, boas, que tal? Atopámonos de novo agora neste entorno, pois, que cada vez está máis congregado, a xente que vai subindo ata aquí. Sí, xa ves que se está reunindo gran cantidade de xente. Este ano teño que decir que no pobo tamén durante a procesión había moita afluencia de xente, a xente moi animada, os porteadores tamén se animaron moito a bailar cos santos, e a verdade estuvo moi entretenida. Unha tradición que se sigue conservando. Que teremos hoxe aquí? Pois hoxe aquí imos ter o que se leva tendo durante moitos anos no Santiaguiño, mantendo as nosas tradicións, como a sardiñada no monte, concretamente como se está dando sardiñas, pan de millo, bolos preñados, pan de millo dixen, sí. Cachelos, é unha pequena sorpresa que tamén vamos a ter, e logo os gaiteiros tocando toda a tarde para a xente e as familias que están comendo aquí no Santiaguiño. Ben, que estamos vendo a esta hora que xa hai moitas, tamén hai pulpo para aqueles que queiran ver a degustalo, diferentes actividades. Estamos tamén coa Eucaristía, tamén unha cita onde vai haber diferentes Eucaristías para aqueles que tamén se quera sumar ao aspecto máis religioso. Sí, ás 12 e agora unha vai haber a misa grande no Santiaguiño, para quen queira participar tamén nos eventos religiosos do día de hoxe. Ben, 100 e pico escaleiras son. 100 e pico, sí. Vaixe cómodo. Bueno, costa un pouquiño, sí, non? Bueno, a mí se me fixo... Claro, é que cando me din que son 500, despois atopas 100, que é un bo truco. Claro, é unha maneira, sí. Un bo truco. Bueno, onte tamén disfrutamos do Festival Asnot, que se recuperaba novamente. Como foi ese festival? Conta. Sí, bueno, pois supoño que, bueno, vos xa estuvestedes, porque vin as vosas imaxes, como vistedes, estaban as prazas de Padrón ategadas de xente, moi contentos, a verdade, que a afluencia da xente, que a participación, a xente está se unindo ás actividades con moitísimo éxito e a verdade moi contentos. Un novo festival Asnot actualizado, pero que non perdeu ningunha esencia. Así o vimos nos. Non, ben vistedes a parada do metro, a raíña, o Chapeo Market, que tamén estuvo moi ben, sí. Todo como moi conxugado, non? Temos que felicitar a asociación porque saleu realmente ben o evento. Hoxe estamos aquí no día da romería, pero ya quedan un par de días de leria aquí no concello de Padrón. Sí, bueno, po fin de semana temos o Festival Open Air, que aí temos música para bailar, para pasalo ben, incluso un tardeo sábado, o sea que todos convidados ao 26 e 27 vir a disfrutar co Festival Open Air. As sardiñas, un clásico, o repartir sardiñas, pan de millo. Temos aquí a Chico, que é un dos encargados pois de cociñalas, de facelas, e cun equipo aquí, Chico, moi boas. Boas. Empezando a quencer, empezando coas sardiñas. Claro. Cantas se poden repartir hoxe aquí neste día? Home, pois hai 350 kilos. Por experiencias de anos pasados, que? Chegarán ou...? Chegan, algunhas veces fan falta. 350 kilos de sardiñas. Algunhas veces non chegan aínda, pero bueno. Xa está a cola, todo preparado para entregalas aquí. Son de balde, non hai que pagar nada. Nada. O bolo preñado, as patacas, a pataca que é cocida, é todo gratis. Bueno, é o seu truco, que non se pasen. Claro, ten que ter no seu punto tamén. Está mirando para min, pero cun ollo está mirando para aí. Porque senón, se pasan tamén se botan a nós, non? Bueno, é normal. É verdade. Bueno, estamos nunha cita importante no calendario en Galicia e concretamente en Padrón. En Padrón, un sitio que hai que vir, que non se pode faltar. Isto, cada ano hai que vir aquí. Hai que apostar pola tradición. Efectivamente. E que non falten as sardiñas, con Chico aí, dándolle lume. Gracias. Sí, señor. A vos, moitas gracias. Casi todo o mundo está ao sol, se fai un día espléndido aquí na romería do Santiaguiño, pero hai xente precavida que supoño que estaba xa no coche aquí de ir á playa e demais. Hola, que tal? Hola, bos días. Mira, vimos aproveitar aquí unha entrevista extensa que estáse moi ben aquí debaixo, Bueno, de onde sodes, a ver? De aquí de Padrón. Bueno, son de Valga, pero meu home de aquí de Padrón. Vale.
Vindo a romería de dos Home, pois claro, por supuesto. Preparadísima, porque senón co día que fai hoxe non hai quen aguante aquí. Mira, ela por non sair aquí na reportaxe prefire estar ao sol, mira ti que... Mira ti. Bueno, vides todos os anos ou como este? O segundo, bueno, teño vido cando era... Antes había o que era as cabañas, máis hacia arriba, sí. Pero que así, en plan, máis familiar e así, o ano pasado, a primeira vez. Una cola e un final, pero hai un principio. Mire pa aquí, Os primeiros. Madre mía. Hola, que tal? Hola, buenos días. Como é o seu nome? Flora. E quen está aí detrás custodiando? Un marido chamase Ramón. Ramón. Sí. Sodes os primeiros? Tamén vamos Pero por aquí. dormistedes aquí ou... Casi. Canto tempo? Aquí cali. É verdad. Canto tempo levades aquí na cola? Pois serían as 11 para lá, As 11 da mañá, aquí. E son agora mesmo, non sei, pero agora será. Que hora é agora? Aí estamos grabando isto A unha. 2 horas aquí. E claro, ven o cheiro da sardiña. Claro, estás un viño, verdad? Bo tempo que está, que máis queremos? É verdad. Vides todos os anos, de onde sodes? Somos de Trazo. Sodes de Trazo. Vides todos os anos por aquí ou? Vamos vindo moitos anos, Sí. E que tal? Este ano con comparación con outros anos, mesma xente, máis, menos? Moi ben, moita xente. Eu vexo moita, É que vemos facer en Santiago, que está cheo atestado. Estamos mellor aquí. É verdad. Ao fresco. No Santiaguiño, e comendo. E comendo. Bueno, pois nada. E sin pagar. Que isto é de balde, isto é gratuito, Coincidimos, evidentemente, non pode faltar co alcalde do Concello de Padrón, Anxo Arca, sen sombreiro de momento. Boas, alcalde. Moi boas, que tal? Sí, eu deixo que a xente recolla todos os seus sombreiros. En caso de que sobrara algún, que creo que non, pois terei o meu se a concelleira de festexos non tivo o detalle de guardarme un. Bueno, moita xente, non? Como está a ver esta romería habitual aquí en Padrón? Pois sabes, temos un día que nos acompaña, un día de calor, pero non tanto calor como onte e antes onte, o cal se agradece, e sabes que a xente está respondendo, este é a nosa romería máis importante, e, en fin, nos dentro do Concello de Padrón intentamos organizala do mellor xeito, e o resultado está á vista, non? Alcalde, un festival dentro das festas do Santiaguiño, Festival Asno da Dé, tamén con moita repercusión. Moitísima. Nós xa tiñamos esa previsión, é algo que funciona moi ben porque é algo único en Galicia, un festival destas características onde hai moitos tipos de música, onde está o tema do sombreiro, onde a xente se implica moitísimo e, por tanto, pues, bueno, as festas do Santiaguiño este ano son un éxito indiscutible e, bueno, eu creo que as fotografías, os vídeos que se puderon compartir e se viron onte e que se van a ver no día de hoxe, pois son a prova delo, non? E son celebracións que moitas delas teñen que ter unha revisión e actualizarse no momento no que estamos. Exacto, nós estamos facendo esa labor, creo que as festas teñen que evolucionar, teñen que adaptarse aos tempos e, por tanto, bueno, pois hai que innovar tamén un pouquiño, non? Sempre tamén protexendo a nosa tradición, dende logo que sí, e aquí temos un montón de grupos de música tradicional que van a estar amenizando todo o día de hoxe e, bueno, pues isto é o que temos que amosarlle a todos os que nos queiran visitar, todo o mundo está invitado e eu creo que a resposta de toda a xente está sendo moi boa. Alcalde, vais a quedar sen probar as sardiñas, 350 kilos coa cantidade de xente vai estar a cousa apretada. Bueno, xa vedes que o alcalde non é o que máis consume, bueno. Entonces o alcalde con pouco xa está ben. A disfrutar do día. Moi ben, moitas gracias. Graciñas. Que tal, José Manuel? Como están esas sardiñas? Como está o bolo? Como está o viño? Como está todo? O viño totalmente, de momento, vai indo ben. Todo. Vai indo E o ben. resto? O resto vamos ir para un pouquinho máis para diante. Bueno, a ver, de onde son todos estos aquí? A maioría desta mesa? somos de Estremundi. Vale. Aquela é a minha irmã que é de Balja, estes señores son de Rianxo, Ben. Salos. Bueno, aquele é de Balja tamén. Era de Balja, pero casi me con a miña pepereta de Estremundi. Bueno, e houve que ir para Estramundi. Eu o finado do pai era o jefe desto, Antujo. Sí. Mi pai sí. Pero como isto? Conteme aí. Era o presidente da festa? Era da festa esta, sí. E era máis varios. Sí. Xa hai moitos anos, que meu pai xa hai 25 anos que morreu. Había os burros, tiñan que ir a Portugal a contratar os reiteiros, todo eso, sabes? Era a festa de meu pai. Aquí ahora, esta festa, para min vai ter que ser de como se chaman, de patrimonio. Declarado de patrimonio, por lo menos galego, mínimo. Mínimo. Pues Pero debían de facelo. Unha reivindicación, declarada de interés e Debían patrimonio. de facer de patrimonio como isto, que fora unha cousa, porque É que é unha cousa grande. É moi bonito todos aquí, non é? A verdade é que sí. Eu a 9 da mañá vas a quedar mi hijo que estaba lá na esquina. Viñeron a reservar aquí a mesa. No. Xa estaba reservada. Xa, eu aquí non me perdo.
Eu aquí hai 15 días que sabía unha. Vai poñer a cinta toda, non sabes? Eu se trouxer... Veo aquí a poñer o coto. Sí, coto, está privado. Hai 15 días. Xa, polo mínimo, polo mínimo. Aquí, bueno, non é por nada, pero aquí hai moitos anos xa que o estamos facendo aquí. E antiguamente, viña eu, e facía eu, bueno, me axudamos compañeros, dali ao pin, desde unha cabaña de paus, e mimosas, por río, facíamos la hostia, e ahora, hoxe viñamos con coches, amigos, e pois pasamos o Levantiño e netos, aquel que está lá tamén o meu neto, que tamén está aí de amarillo, tamén é o meu neto. Este de aquí? Como se chama? Mateo. Vou falar con el. Que é o Bebeto. Vou falar con el. Que aproveite, que vos aproveite aquí. A ver, quen é Mateo por aquí? Que me dixeron que... A ver, ponte... Non te levantes. Que estás tomando? Un pouco de viño con Coca-Cola, pero pouco viño, É máis Coca-Cola que outra cousa. Eso é calimocho, vamos, de toda a vida. Sí. Chegou o calimocho á festa do Santiaguiño, bueno. Chega todos os anos, Bueno. Sí. Que tal esta celebración? Mides todos os anos, non? Sí. Sí. E Somos toda esta xente quen é? A ver. Pois onde hai tanta xente? Somos todos amigos. Miguel, espera. Dille que carreira ten. Nada, son ingeniero, pero eso non importa. Dille, que? De que? No, que ven aquí No, son ingeniero espacial. Pero Vamos o que a ver. Pero hoxe os avións Ingeniero non van. espacial, calimocho, pero vamos a ver. Por eso hoxe os avións non funcionan, que non van, pero hoxe importante é a festa. Bueno, e que me dicía? Que son colegas todos? Somos todos amigos, e hoxe sempre vimos desorganizados, e hoxe organizámonos un pouco. Ben. Meu abuelo colleunos un sitio, e estamos aquí todos. Un aplauso para o abuelo que colleu aí o sitio. Sí, señor. Que están todo, abuelo, están todo. O abuelo están todo. Atopámonos aquí nesta romería do Santiaguiño a unha familia querida no Concello de Padrón, como é a familia Castaño. Estamos con José Domingo, moi boas. Hola, boas, que tal? Cerveciña, empezando Estrella Galicia, sempre empezando un pouco con esta romería xa tradicional. Sí, pois eu, vou cumprir 52 anos e creo que me trouxeron aquí meus pais, meus abuelos desde que era moi pequeno. Entonces, creo que fallei un ano porque estaba nos frailes en Herbón e non me deixaron vir, pero sempre estou aquí. Bueno, unha cita de hoxe tamén ten algo de especial para a familia Castaño. Todos nos lembramos do queridísimo Pepe Domingo Castaño, compañeiro de profesión, que facía tamén os honores coa súa presenza aquí cada ano. Isto é así, Un canto a Galicia, miña terra. Teño morriña, teño saudade. Canta Mati. Porque estou longe desos teus lares. Teño morriña, teño saudade. Porque estou longe desos teus lares, desos teus lares, desos teus lares. Teño morriña, teño saudade. Sí, hoxe vai ser un día complicado porque, bueno, falta xente, falta meu tío Antonio, miña abuela, meu abuelo non o coñecín, pero tamén viña a romerías, falta miña nai, bueno, vai faltar son 52 anos e xa vai faltando xente. Bueno, cantos ocos hai aí? Canta xente se vai xuntar aquí a familia Castaño? En total 67 personas, de cal hai xente de un mes. Sí. Xente pois de, bueno, xa que ten os seus aniños. Bueno, 60 e pico, a familia Castaño que sigue estando aquí. Alguén me chivou que hoxe vai pasar algo aquí. Sí, hoxe temos unha pequena sorpresa homenaxe que será ás 2:15. Vale. Espero que estedes por aquí para velo.
Este foi o percorrido que fixemos pola tradicional romaría do Santiaguiño aquí no Concello de Padrón. En homenaxe a Pepe Domingo Castaño non se me ocurre outra despedida que... ¡Adiós, adiós!